Moi bons días a todos. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta primeira rolda de prensa despois das eleccións do pasado 12 de xullo. Vimos de celebrar efectivamente o primeiro Consello e, por tanto, o primeiro Consello en funcións que celebra o Goberno de Galicia. Como recordarán, no ano 2016 aprobamos unha lei no Parlamento, a Lei Galega de Transparencia do Goberno, no que, entre outras cuestións, regulábamos as boas prácticas relacionadas especificamente cos procesos de transición entre gobernos. En esa lei se concreta a limitación de facultades que ten o Goberno durante o período que transcurre dende a data posterior ás eleccións ata a data inmediatamente posterior á toma de posesión do Goberno de Galicia, unha vez investido no Parlamento o presidente da Xunta. Por tanto, estamos nun momento de moi estricto no senso de tomar decisións e moi limitado, en consecuencia, en canto aos asuntos que poden ser resoltos polo Goberno de Galicia. Certamente, esa lei non prevé a posibilidade de que poda continuar gobernando o mesmo partido político que sustenta o goberno nas anteriores legislaturas. Pero o certo verdade é que, sendo así, o obrigatorio é aterse estrictamente ás competencias que a lei outorga aos gobernos en funcións. En todo caso, con independencia de esta cuestión, nos vamos a seguir xestionando, como non pode ser de outro xeito, a pandemia e a situación sanitaria e económica extraordinaria como consecuencia dos efectos da COVID-19. A xestión da pandemia, pois, vai a seguir ocupando a prioridade do Goberno en funcións e vamos a seguir adoptando todas as decisións que sexan necesarias para afrontar a pandemia do COVID durante as próximas semanas, ata que a finais de agosto, todo parece indicar, o presidente da Xunta que salga investido no Parlamento poda nomear goberno. Sendo isto así, quero contextualizalo para que comproben ustedes que intentaremos cumplir estrictamente os nosos cometidos e interpretando esta lei dentro dun contexto de pandemia e, por tanto, facendo unha interpretación lóxica e intelixente de que medidas se poden adoptar por un goberno en funcións, pero un goberno en funcións dentro dunha pandemia sanitaria e tamén, en algúns casos, os efectos que pode ter a pandemia económica que vamos a seguir vivindo con máis intensidade a medida que vayan transcurrindo as próximas semanas. En canto á situación da pandemia, temos neste momento 224 casos activos, 3 menos que no día de onte. Do total, o brote da Mariña, que se atopa controlada, é o que concentra máis casos activos, son 138, dun total de 224. 138, 2 menos que onte, tras terse realizado xa na Mariña 3.800 probas PCR. Outro punto onde nos últimos días temos concentrada as nosas preocupacións é en Betanzos, onde os expertos nos indican que se atopa identificada a orixen e controlada a súa evolución cos datos de agora. A día de hoxe realizamos en Betanzos 135 PCRs e temos 10 casos activos, un máis que onte. Nos hospitais galegos, número de pacientes hospitalizados son 6 e un hospitalizado na UCI dende fai xa probablemente máis dunha semana, ou no entorno dunha semana, que, como saben, unha persona que viña de outra comunidade autónoma e que el mesmo entrou no hospital e que inmediatamente foi incorporado e ingresado na UCI. Seguimos, por tanto, con 5 pacientes ingresados en Lugo, un paciente ingresado na Coruña e un paciente en UCI no Hospital Álvaro Cunqueiro en Vigo. Como saben, tamén hai máis de 5 semanas que non se registran falecementos por mor do coronavirus. Seguimos a traballar para detectar, esta é a clave, detectar e controlar calquer tipo de brote. E por iso facemos un chamamento para todas as persoas que acuden a Galicia nestas últimas semanas e as que vayan a acudir este fin de semana e os próximos días para saber que teñen un sistema sanitario a súa disposición.
E un teléfono específico para eles, 881-00-2021, é o seu teléfono. Personas que nos visitan de outras comunidades autónomas e personas que nos visitan de outros países. Efectivamente, temos detectado algunha brote externo de personas peruanas, senegaleses, personas provenientes de México, de Brasil. Pedímoslle a todos eles, por favor, que contacten con este teléfono 881-00-2021, así como calquera outra persona que non teña un centro de saúde en Galicia, como consecuencia de que non é residente na comunidade autónoma, que saiba que os queremos diagnosticar para protexer a súa saúde, en primer lugar, e protexer a saúde dos galegos en consecuencia. Estamos a disposición, insisto, todos os galegos teñen un centro de saúde, saben o que teñen que facer. Este teléfono está para todos aqueles que son españois e non teñen unha tarxeta sanitaria galega, senón que proveñen de outros servicios de saúde. Este é o seu teléfono. E para aqueles persoas que veñen vía aeroportuaria, normalmente xa sexa Portugal ou resto de aeroportos españois, e que proveñan de outros países, teñan ou non pasaporte español, pedimos, por favor, que se poñan en contacto con este teléfono para facer unha orientación no caso de que posúan algún síntoma. Pero, en todo caso, se non posúen síntomas, o óptimo sería que nos lo comunicara. Unha persona procedente de un país estranxeiro que nos comunique que entrou en Galicia, que o seu domicilio vai a ser este, que a súa actividade laboral, no seu caso, será a outra, ou, no caso de que veña simplemente por un contacto familiar, pois que nos diga cal é o seu domicilio habitual e o seu teléfono. Creo que non é moito pedir, queremos cuidar a todo o mundo que entre en Galicia e tamén queremos cuidar, lóxicamente, os que viven en Galicia. Como decía, seguimos traballando tamén para detectar posibles casos nas persoas máis vulnerables. Estamos a piques de rematar o segundo cribado xeralizado nas 25.000 persoas que viven en residencias da terceira idade ou residencias de discapacidade. A día de hoxe levamos feito xa o 95% das PCRs, toma de mostras en todas estas residencias, e están analizadas do 95% xa extraída, a mostra están analizadas ao 91%. Neste momento non hai ningún positivo nas residencias da terceira idade de Galicia no que se refire a residentes, e temos un positivo no que se refire a traballadores, concretamente en Burela, que, como saben, é a mesma persona que estivo traballando na residencia 1 hora e 30 minutos ata que tivemos a confirmación de que tiña unha PCR positiva e automáticamente, lóxicamente, non pudo seguir traballando, a pesar de que se incorporaba ese día por primeira vez. Estamos facendo tamén cribados selectivos. Ofrecimos cribados selectivos á Guardia Civil, a resposta foi afirmativa, e a Guardia Civil en Galicia se está facendo un cribado generalizado. Ofrecimos tamén o mesmo cribado da Policía Nacional, a resposta foi negativa. O Ministerio do Interior nos comunicou que, de momento, consideraba non necesario facer ese cribado. Nós seguimos pensando que sería razonable facelo, e tamén ofrecimos cribado a todas as policías municipais de todos os concellos de Galicia. E entendemos que é oportuno facelo. Ademais, estamos facendo un cribado especial a todo o persoal sanitario outra vez nos centros da Mariña Lucense, tamén nas oficinas de farmacia e personal dos concellos afectados da Mariña. Por tanto, estamos, insisto, observando todo o que podemos para intentar paliar os efectos deste virus, que ás veces non se poden paliar, pero sí se pode circunscribir e aillar para que a infección non se extenda de forma generalizada e, sobre todo, sin coñecemento previo á población, e de forma moi especial, o que máis nos preocupa, é a población vulnerable. A incidencia acumulada nos últimos 14 días en Galicia está máis ou menos pola metade que a media de España. En Galicia estamos no 8,8, España está no 17,68, e nos últimos 7 días España está 5 veces por riba de Galicia. Galicia está no 2,4 e media de España 10,9. Tanto, as condicións de momento
Son condicións razonables, pero, reitero, isto non vai a disminuir, isto vai a aumentar. E, por tanto, todos temos que ser conscientes de que se hai comunidades autónomas en España en situacións delicadas, pois calquer persona desa comunidade pode vir, por tanto, vamos a intentar diagnosticala, protexela a ela e protexer o conxunto. Ben, hoxe, en consecuencia de todo isto, vimos de outorgar a Medalla de Ouro de Galicia, como ven sendo habitual, o 24 de xullo, os profesionais da sanidade implicados na atención de pacientes COVID-19. A todo o personal da sanidade en Galicia que traballou e que sigue traballando cos pacientes COVID son merecentes da medalla de ouro, única medalla de ouro de Galicia 2020. Estamos a falar da máis alta condecoración que outorga a Xunta. Vai dirixida, por tanto, a aqueles que puxeron a súa vida a disposición de Galicia e, por suposto, a todos aqueles que nos cuidaron durante este tempo, desde o punto de vista sanitario no senso amplo. E que hai personal sanitario, por suposto, que é o núcleo duro do cuidado, pero tamén hai personal cuidador das residencias da terceira idade e residencias de discapacidade, que atenderon os maiores e os discapacitados durante este tempo. Como non podía ser outro xeito, este ano queremos, insisto, honrar a todas as persoas que nos cuidaron e a todos aqueles que non escatimaron esforzos, insisto, poñendo moitas veces en risco as súas vidas para cuidar os afectados por unha pandemia que acabou en centenares de vidas en Galicia perdidas, 619, e en miles de vidas perdidas no conxunto de España e en moito máis no conxunto do mundo. E que cambiou as nosas vidas para moito tempo, non sabemos exactamente canto, pero, dende logo, será moito. Unha pandemia, insisto, que sigue activa e contra que debemos de seguir traballando. E unha das mellores maneiras de facelo é seguir cumplindo as normas preventivas. Todos os expertos coinciden en que o uso generalizado de máscara está a amosarse como unha das medidas máis eficaces para interrumpir a transmisión do virus. E por iso a Xunta foi a primeira, recordarán, o pasado 25 de xuño, en reforzar os supostos nos que era necesario o seu uso. Pois ben, hoxe damos un paso máis e seguimos perfilando e concretando e especificando na medida do posible e persuadindo os cidadáns para que utilicen a máscara xa, lamentablemente, con carácter xeral, polo menos nun momento de máximo risco de incremento de brotes. Adaptamos o acordo que adoptamos en xuño de medidas preventivas para facer obligatorio o uso da máscara en todo momento e así, pois, hoxe adoptamos outro acordo máis. Debemos levar máscara tanto ao aire libre como nos espacios pechados, sempre que se poida concorrer con outras persoas e aínda que se poida garantir a distancia de 1,5 metros. Pensamos que temos que, polo menos durante este tempo, onde vai haber unha circulación do virus, non en casos autóctonos, que tamén, senón en casos importados, entendemos que sería bo, veremos durante canto tempo, activar e insistir no uso da máscara. Quedan algunhas cuestións excepcionais ou excepcionadas do uso da máscara, como aquelas persoas, por suposto, que teñan problemas respiratorios, tamén persoas, cando estamos con persoas convivintes, tanto en espazos abertos como en espacios pechados, nas praias e piscinas durante o baño ou cando se permaneza sen desplazarse, non será necesario o uso da máscara. Nos establecementos da hostelería, no momento de consumir, tampouco será necesario o uso da máscara. E no caso de exercicio ao aire libre, sempre que ese exercicio sexa individual e non estean en presenza de outras persoas non convivintes. Nese caso, non sería necesario o uso da máscara. No resto, sí sería necesario o uso da máscara. Se van a meter unha serie de consideracións, recordar que o consumo de alcohol en xardíns ou lugares de esparcemento está prohibido e solamente se pode consumir no ámbito das terrazas de hostalería. Por tanto, o coñecido como botellón sería un disparate, xa o é con carácter xeral, pero sería un disparate que se poda facer
este tipo de festas en lugares de esparcimento fora dos recintos das terrazas de hostelería onde están perfectamente regulados. Digo que sería un disparate poder ver como se pode celebrar unha festa nun lugar público coñecida como botellón, porque vai en contra de calquer plantexamento de uso da máscara, por tanto, de calquer plantexamento de ocio nocturno. Recordemos que os dous grandes problemas dos brotes son os casos importados e o ocio nocturno. Por tanto, pedimos respaldo e que nos apoyen neste asunto. Tamén vamos a recomendar a disminución das festas nas casas, nos domicilios individuais das persoas. Sabemos que non podemos prohibilas, porque eso supón atentar contra o dereito á reunión das casas, dereitos individuais fundamentais, pero vamos a recomendalo. Non podemos prohibilas sin autorización xudicial. De momento, vamos a movernos dentro da esfera da recomendación, pero non é razonable que aquelo que está prohibido facer nun lugar de hostelería, xa sexa nun lugar pechado ou na terraza, se fagan festas multitudinarias en lugares privados, porque, lóxicamente, o virus non entende de propiedades. Por tanto, recomendamos e insistimos en que, por favor, nas casas, durante estas noites do verán, non se produzan festas masivas, porque senón non podemos, insisto, cumplir ese obxectivo de controlar a pandemia durante os meses de verán e de maior afluencia. En fin, seguimos na loita contra o COVID e volvemos a autorizar expedientes de contratación por réximen de emerxencia por un importe de 6,3 millóns de euros nas áreas sanitarias da Coruña e na área sanitaria de Ferrol. Concretamente, vamos a comprar para toda Galicia, outra vez, 3,2 millóns de euros para adquirir 4 millóns de máscaras quirúrxicas, casi 20 millóns de luvas de exame de nitrilo e vinilo, 130.000 máscaras FFP2 e FFP3, 25.000 pantallas de protección facial e vamos a comprar xa agullas hipodérmicas ante a eventualidade, oxalá, dunha vacuna. No caso de ter unha vacina nos próximos meses, nós vamos a mercar hoxe pois aproximadamente 1.600.000 agullas hipodérmicas e outras tantas xiringas para ter un depósito garantista e estratégico ante a eventualidade de poder, en fin, se temos unha vacina, de poder implementarla. O obxectivo, como ustedes se poden imaginar, é constituir unha reserva estratégica e vamos a facelo de forma inmediata. Ben, vamos a investir outros 2 millóns de euros, como eu decía, na área sanitaria da Coruña. Vamos a adquirir 1,3 millóns de euros destes 2 millóns para adquisición de kits de PCR, kits de detección de neumonía, kits de detección de ácidos nucleicos, etc. Outro 1 millón de euros tamén para distintos servicios da área sanitaria da Coruña, tarefas de limpeza, desinfección, atención continuada nos centros de saúde e tamén na área sanitaria de Ferrol, outro expediente para intensificar a desinfección dos establecementos sanitarios. Os 6 millóns máis para o ámbito da sanidade. Axudamos os concellos medianos, máis modestos, 42 concellos con poblacións inferiores a 40.000 habitantes, cun mínimo de 300 plazas de aloxamento hoteleiro e con máis de 5 praias. Os que cumplan este requisito poderán ter financiamento para contratación de persoal que ordene a ubicación das praias, o funcionamento das mesmas, a limpieza e a desinfección, as sinais de cartelería, etc. Por tanto, 1,1 millón de euros para 42 concellos a través de outros tantos convenios, concellos de menos de 40.000 habitantes que teñan características turísticas, como mínimo 300 plazas de aloxamento hoteleiro e máis de 5 praias no término municipal.
Unha vez que o Concello de Gondomar e a Diputación de Pontevedra se poñen de acordo nunha transferencia dunha estrada, concretamente a que une Vilaza e Parada, o Goberno de Galicia autoriza ese decreto de cambio de titularidade da referida estrada provincial, que agora será municipal. 10 bolsas de formación do Centro Ramón Piñeiro para investigación en humanidades. Sacamos unhas 10 bolseiros máis, se debe acreditar, ademais da titulación do grado das titulacións exixidas, tamén o coñecemento da lingua galega de nivel de perfeccionamento ou CELGA 4, para traballar en proxectos concretos. Por exemplo, Dicionario galego-italiano, Bibliografía de literatura galega, Corpus de referencia do galego actual, Cantigas de Santa María, etc. A data estimada de comenzo de formación será o 1 de novembro do ano 20 e finalizará o 31 de outubro do ano 22. As solicitudes deberán presentarse a través da sede electrónica da Xunta de Galicia unha vez publicada a convocatoria. No Centro Ramón Piñeiro levamos 26 anos traballando a través de distintas fórmulas. No ámbito dos bolseiros, levamos 500 investigadores ou bolseiros traballando neste centro, estudando, protexendo, conservando a lingua propia de Galicia. Hoxe tamén facemos público o programa para o fomento do emprendemento femenino. Os obxectivos deste programa siguen sendo apoiar iniciativas empresariais constituídas por mulleres, impulsar outras medidas complementarias de conciliación, e tamén mulleres emprendedoras que teñan unha idea podan materializala cun incentivo de diñeiro público da comunidade autónoma. Entre o ano 16 e 19 se financiaron 381 proxectos liderados por mulleres e se crearon 695 postos de traballo feminino. Pois ben, sacamos a convocatoria deste ano, convocatoria do ano 20, por un importe de 1.780.000 euros que se dividen nas 4 liñas que veñen sendo habitual. Liña Emprende, que promove a posta en marcha de novas iniciativas empresariais para a creación de emprego. Liña Innova, que atende a cuestións de innovación. Liña Activa, que favorece a reactivación ou o inicio de pequenas empresas ou microempresas, e outra liña ITEF, que incentiva iniciativas empresariais de contido científico ou base tecnolóxica. Ben, volvemos a sacar esta convocatoria do ano 20, que foi publicada no pasado DOGA xa, cun orzamento de 1,780.000 millóns de euros. Seguimos en temas económicos. Vamos a axudar os concellos emprendedores que teñen polígonos industriais. Aqueles concellos que baixan os impostos teñen que ter unha discriminación positiva por parte das axudas do Goberno de Galicia. E prácticamente todos os concellos emprendedores que pediron esta axuda a teñen concedida. Refírome a 2,5 millóns de euros en beneficio de 34 proxectos que se realizarán en 30 parques empresariais municipais que se sitúen dentro do Concello Emprendedor, que, como ustedes saben, son aqueles que baixan os impostos para os primeiros inversores. Se destinan a maior parte a desenvolvemento de infraestructuras viarias nos polígonos municipais, tamén a plantas de depuración de auga, colectores, a xestión de residuos, de seguridade, de vigilancia, de loita contra incendios. Por poñerse un dato, por exemplo, en Ribeira, pavimentación do vial e beirarrúas do polígono industrial de Xarás. En Cambre, renovación do emisario da rede de saneamento do polígono Espírito Santo. E tamén, por exemplo, en Monforte de Lemos, mellora de infraestructuras viarias no polígono de Reboredo. Este programa chega a 10 concellos, 10 parques empresariais de 10 concellos emprendedores en Ourense, 9 en Coruña, 9 en Pontevedra e 6 en Lugo. Se trata, por tanto, de apoiar os concellos que apoian os emprendedores. Parece un trato bastante razonable. Último asunto, hai un informe sobre a participación de Galicia no Programa Europeo de Investigación e Innovación da Unión Europea chamado Horizonte 2020. A conclusión, levamos captados 134,7 millóns de euros no período 2014-2009, un 55% máis que o período anterior 2007-2013. Hai un total de 132 entidades galegas que obtiveron financiamento europeo a través deste programa que xestiona a comunidade. Concretamente, as universidades conseguiron o 34,9%
deste programa, os centros tecnolóxicos o 22,7%, as empresas o 18,7%, a administración pública o 11%, centros públicos de investigación 5,4% e asociacións de investigación 3,3%, resto de asociacións 3,9%. Bueno, pois este ano volvemos a sacar unha convocatoria para incentivar o cofinanzamento deste programa por un importe de 5 millóns de euros para impulsar a internacionalización da I+D+I galega. Levamos concedidos apoios neste programa que, como digo, a maioría deles, o 35% teñen como destinatario os programas de investigación das universidades. Que perseguimos? Mellorar a calidade das propostas galegas no programa Marco Europeo e incrementar o impacto da convocatoria na economía de Galicia. Vamos a seguir traballando e poñemos 5 millóns de euros a disposición para o ano 2021 co obxectivo de seguir captando e cofinanciando fondos europeos, que non foron poucos, 134,7 millóns de euros para universidades, centros tecnolóxicos, administracións públicas, asociacións, etc. Mais nada, isto é todo. Moitísimas gracias. Días. Antes de nada, felicitalo polos contundentes resultados do pasado domingo. Moitas gracias. A miña pregunta é relacionada con... Fala vostede un pouco de otorgar a medalla aos sanitarios que loitaron contra o COVID. Quería preguntarlle por que esa distinción dos que loitaron e non do todo o colectivo sanitario. E logo, relacionado con esta pregunta, xusto vostede gañou as eleccións do domingo, pero xa esta semana houve críticas dos sindicatos Omega, do CENS, do sindicato SATSE de enfermería, criticando as condicións laborais dos profesionais. Esta mesma semana se coñeceu que se pecha unha planta en pediatría no Hospital do Cunqueiro, se traslada unha ambulancia de Ibile García a Sanxenxo. Quer dicir, que sigue habendo moitísimas críticas polas déficits en sanidade. Quería preguntarlle un pouco que lle parecen todas estas críticas. E despois, unha segunda pregunta relacionada un pouco tamén cos casos. Falamos de Betanzos, caso importado, falamos de Ribeira, caso importado. Quería preguntar se xa ten a Xunta investigado os casos da Mariña, se sabe de onde pode proceder o gran foco da Mariña e, sobre todo, por que se está propagando tanto, porque hai fontes que apuntan a que as masivas manifestacións da Alcoa puderon espallar o virus. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas pola felicitación. En segundo lugar, dice que hai críticas sindicais, pois todas son críticas que temos que respetar e nós vamos a seguir traballando. Os galegos, ademais, nos acaban de mandar de unha forma moi clara que temos que seguir traballando e o vamos a seguir facendo. Non hai ninguna dúbida ao respecto. Nós vamos a seguir traballando e seguir propoñendo, porque gobernar é indelegable, a pesar, insisto, de que as nosas competencias neste momento estén concernidas por un goberno en funcións. Nos propoñemos a toda a comunidade educativa a facer test serolóxicos a todos os profesores e propoñemos implementar nas aulas o protocolo que a Consellería de Sanidade considera correcto. Por tanto, as autoridades educativas o que teñen que facer é implementar os protocolos que no ámbito da sanidade se consideran adecuados. E é o que estamos facendo, cumprindo taxativamente a normativa da Organización Mundial da Saúde, cumprindo o protocolo sanitario e tamén cumprindo, digamos, as recomendacións de inicio de curso que o Ministerio de Educación e o resto de comunidades autónomas están implementando. Eu creo que temos que ser razonables, porque non van a haber tempos fáciles.
Os tempos van a ser difíciles, están sendo difíciles. En relación con esa decisión que vostede me fala do Hospital Álvaro Cunqueiro, non teño información ao respecto, pero estou convencido que o que se faga nos hospitais sempre teñen unha resposta e unha xustificación. Hoxe hai 1.700 personas contratadas e traballando nos hospitais por riba da plantilla que había o 15 de marzo para loitar contra o COVID. Por tanto, mire, supoño que este verán nadie discutirá que non temos xente traballando. O que ocorre é que é evidente que cando baixa a programación, cando hai que dar as vacacións regulamentarias ao personal, lóxicamente vamos a seguir facendo, pero non hai ningunha decisión de disminuir a actividade, ao contrario, este verán queremos facer máis actividade que os veranos anteriores, porque temos moitas camas libres. E levamos con moitas camas libres durante a pandemia e temos que ir retomando a actividade programada. É complicado porque agora hai que contrastar unha PCR antes de intervir unha persona. Eso leva, lóxicamente, algún tempo, conleva algunha estadía por riba das anteriores. Bueno, vamos a seguir traballando. Sorpréndeme o tema da ambulancia, porque nós, na ambulancia, salvo que estemos nun erro de información, cando chega o verán, esa ambulancia que está no entorno do hospital se traslada a Sanxenxo porque é onde máis persoas están vivindo. E, por tanto, por razóns de proximidade, se fixo sempre que a ambulancia que estaba no hospital se traslada a Sanxenxo durante o período exclusivamente estival para atender as urxencias e as emerxencias sanitarias de toda a comarca. Estamos falando de unha diferencia kilométrica bastante, en fin, non é determinante. Ademais, se despraza ata aqueles puntos da comarca que activa o 061 sempre e vai a continuar a prestar servicios nos traslados de críticos e patologías urxentes. O primeiro que fixo esa ambulancia, cando chegou a Sanxenxo, foi a atender un infarto de miocardio que se produzo exactamente nese termo municipal. En todo caso, este ano hai máis recursos sanitarios, porque incrementamos 12 ambulancias asistenciais de soporte vital avanzado, 4 ambulancias asistenciais de soporte vital avanzado de enfermería, 107 ambulancias asistenciais de soporte vital básico e 2 ambulancias convencionais. Todo isto, en fin, non é un tema menor. E no caso na Bisbarra do Salnés, incrementamos outra ambulancia, ademais da anterior. Por tanto, en fin, isto é o que neste momento. E o helicóptero medicalizado ten un contrato para incrementar o horario da súa actividade de as 24 horas en vez das 12 que tiña antes. Nunca houve tantas ambulancias na comunidade autónoma traballando. Iso é o que lle podo confirmar e contrastar. Sobre os brotes, a súa orixe dos brotes, etc., bueno, nós pensamos que hai brotes que son importados, iso é o que nos dice as persoas que están traballando na rede de alerta, no rastreo. Na Mariña entendemos que foi un brote autóctono, dentro dos propios habitantes da Mariña. Dixemos dende o principio que estaba en Burela, por razóns de prudencia, por si acaso había máis brotes noutros concellos, pechamos toda a Mariña, e posteriormente fomos aperturando. Unha vez que íbamos incrementando o número de PCRs, levamos feitas máis de 3.000 PCRs e fomos circunscribindo e circunvalando o brote, o núcleo central do brote, a Burela. E, por tanto, fomos abrindo con criterio de prudencia máxima distintos concellos da Mariña. Bueno, neste momento hai un pechado, o resto está aberto e temos número de persoas activas 138 que están nas súas casas, salvo un ou dous que están no hospital. Isto é o que temos neste momento. A información que teño e que lle traslado. Mire, todos os movimentos masivos sempre teñen un risco, iso é evidente, non? Na Mariña, ademais, é un lugar onde viven 70 e pico mil personas que teñen unha relación entre sí. Hai un hospital único na Mariña, Alcoa é, sin dúbida, un excepcional centro de traballo do seu punto de vista de
de plantilla. Hai moita xente que traballa en Alcoa e vive en Foz, que vive en Burela, que vive en Cervo, que vive en Viveiro. Por tanto, hai unha zona especialmente intracomunicada dentro de Galicia e é unha zona moi grande. Estamos falando de máis de 77.000 persoas. Pero o que nos preocupa, volvo a insistir, é activar, ser conscientes de que o virus está aí, e hai comunidades autónomas neste momento que están pasando mal, e dentro de algún tempo podemos ser nós os que o estemos pasando mal. Se somos precavidos, temos máis posibilidades de sortealo, e se pola contra somos temerarios, pois a posibilidade é alta. Por iso reitero que é moi necesario que as persoas que cheguen a Galicia que saiban que están protegidas, e aínda que non teñan un centro de saúde porque non residen aquí, pois que saiban que se se poñen en contacto con este teléfono, ordenamos o seu seguimento. E se nos deixan o lugar de domicilio e de residencia, pois entón os podemos ter localizados. E iso facilitaría moito as cousas. Moi ben. Perdón. Sí, Alex Vázquez del diario.es. Queríalle facer unha pregunta en relación ao anuncio da obligatoriedade das mascarillas. Se podería aclarar en que, cando entra en vigor esa proposta, e despois en relación coas queixas sobre os sindicatos de educación e o protocolo sanitario para o curso vindeiro, anunciaron hoxe pola mañá que van a intentar que non se inicie o curso con esas medidas. Entonces, queríalle preguntar se a Xunta ten algunha posibilidade de dar marcha atrás en propostas, por exemplo, como a de non reducir o ratio de alumnos por aula. Gracias. Isto entrará en vigor, está sendo neste momento perfilado desde o punto de vista de recomendacións por parte da asesoría xurídica para non entrar en contradicións con dereitos constitucionais. Refírome ao tema de reunión en domicilios, lugares privados, que vai a ser unha recomendación. E tamén estamos, neste momento, a proposta do Consello da Xunta, se está redactando o parágrafo referidos ao que comúnmente se chaman botellóns para volver outra vez a solicitar e deixar claro que xa están prohibidos pola lei anterior e, neste caso, volver a deixalo claro para que as policías urbanas, as policías municipais, teñan un recordatorio especialmente explícito. Hai policías fantásticas que están traballando con moitísimo rigor. Creo recordar unha delas, por lo menos na última semana, nesta non o sei, na anterior, vin como actuou con absoluto rigor, que foi a Policía Municipal de Vigo, que clausurou distintos emplazamentos e distintos lugares. Quero felicitar a esa Policía Municipal e con ela a todas aquelas que están traballando pola saúde pública. Supoño que a entrada en vigor será inmediata. Se podemos que entre en vigor mañá, sería mellor que máis tarde. En definitiva, simplemente nos adiantamos, recordarán que antes a regla era distancia de 1,5 metros e no caso de que non fora posible, máscara. Dende o 25 de xuño a regla é máscara e a segunda a distancia física de 1,5 metros. Agora, o que intentamos é xa concretar un pouco máis que é necesario a máscara en espacios de aire libre e pechados, cando hai circulación, cando nos vamos movendo, que é necesario poñer, cando hai persoas, hai que poñer esa máscara, cando hai persoas non convivintes, aínda que se poda manter a distancia de 1,5 metros, nós vamos a propoñer a utilización da máscara. Porque estamos nun momento en que hai moito risco, en que, aínda que o turismo non estea como nun suposto normal, de unha tempada normal, pois hai xente que está, lóxicamente, sendo ademais ben recibida entrando en Galicia, e hai persoas de outros lugares do mundo que están viaxando a Galicia. Insisto, temos neste momento peruanos, senegaleses, persoas, algunhas delas españolas con pasaporte español procedente de México, de Brasil. Bueno, é necesario propoñer isto. Se as cousas se calman, veremos que ocorre despois do verán.
pero neste momento é prescindible. Volvo a reiterar, mire, Galicia é a comunidade autónoma con máis profesores por alumno de España. Por tanto, eu pido simplemente un pouco de mesura, de responsabilidade. O protocolo sanitario é o protocolo máis amplo no ámbito de educación, polo que me dice a Consellería de Educación, o máis amplo de España. Ten 97 folios o protocolo sanitario que queremos implementar na educación. E nós simplemente pedimos un pouco de posicionamento razonable. Non pedimos outra cousa que intentar empezar o curso sendo razonables. Non creo que haxa moitas diferencias entre esta comunidade autónoma e outras. Hai comunidades autónomas onde teñen moitos alumnos por profesor. Nós somos a comunidade con menos alumnos por profesor. E, por tanto, nos gustaría coñecer exactamente en que consiste as discrepancias, porque se tú te levantas da mesa simplemente por presentar unha proposta, está claro que hai dificultades para coñecer as discrepancias. Reitero unha vez máis que vamos a traballar todos e que non é fácil o que está por diante. Vamos a ver como se pechan os fondos europeos, vamos a ver que capacidades vai a ter España nos próximos meses, descoñecemos o teito de gasto do ano 2021, non existe, e estamos en xullo. Tiñamos que ter xa as entregas a conta para confeccionar o presuposto, non as temos. En fin, este país, neste momento, desde o punto de vista da pandemia, evidente como está, e desde o punto de vista económico, pois non lle oculto a preocupación, porque estamos a mediados de xullo e non hai ningunha administración pública en España que saiba o que ten que facer nas contas do ano 21. Cando o lóxico era deixar feito o esqueleto das contas públicas no mes de xullo para matizalo en setembro e presentalo en outubro. De momento non temos ningún solo dato. Sí, sobre o uso das mascarillas, eu quería saber como se traduciría en termos de posibles sancións, punitivamente, digamos, ¿no? Entendo que ahora pasa a ser obrigatorio salvo en excepcións moi puntuais, bueno, como se manexaría isto en términos de sancións? Vamos a ver, nós seguimos insistindo no Ministerio de Sanidade que é necesario facer un plan de brotes en España, uniforme, coordinado. En segundo lugar, que é necesario modificar a lei. Mire os problemas que tivo fai uns días a Comunidade de Cataluña. É dicir, un presidente autonómico que teña que tomar unha decisión e que cada decisión que tome teña que ir a un xulgado, pois é, como comprenderán, unha cousa impropia nun contexto de pandemia. Se fora un contexto excepcional que pode ocurrir nun municipio determinado e que non hai esa generalización do suposto excepcional, entendemos que, lóxicamente, ante excepcións, temos que activar medidas excepcionais. Pero é que neste momento a pandemia non é a excepción, é a regra. Estamos en pandemia en todo o país. E, por tanto, non ter un instrumento xurídico para que as autoridades de saúde pública das comunidades autónomas podamos tomar decisións no ámbito da alerta sanitaria sin necesidade de acudir a un xulgado, entendo que é un erro estratégico e un erro no que o goberno insiste e persiste, o cual nos sorprende moito. E en relación co réximen sancionador, o lóxico é que no país tamén teñamos unhas propostas comúnmente admitidas para que unha persona que vive na comunidade X e acude á comunidade Y a pasar unhas vacacións, que poda ser unha sanción distinta nunha comunidade ou noutra, polo mismo feito e ante a mesma situación. Portanto, nós volvemos a reiterar, sería bo que o Goberno Central, que o Ministerio de Sanidade, no momento máis difícil da pandemia, que é abrir fronteiras interiores da comunidade e exteriores da nación española, prácticamente a maior parte do mundo, que non haxa un contacto previo, que non haxa unha proba, aínda que sexa unha proba común ou a máis extendida, nada, cero. A verdade é que estamos nunha situación de traballar sin ningún tipo de rede para garantir a saúde pública dos cidadáns.
E o que nos está pasando cos brotes é que, efectivamente, aí a excepción é que sexa un brote autóctono. De momento, a regla é que son brotes importados. Por tanto, chamamos a atención ao respecto, non? Sobre a sanción concreta non lle podo informar porque non a sei, pero ao finalizar a rol de prensa lle podemos dar as cuantías concretas, pero aí necesitamos a policía, obviamente. A Policía Nacional e a Policía Urbana. Nos, os medios que temos de Policía Autonómica, os estamos dedicando aos lumes e ao ocio nocturno, as dúas cousas. Normalmente, nós non facemos vigilancia de ocio nocturno, eso lle corresponde a outras policías, pero, sin embargo, tomamos a decisión de apoiar a policía local para inspeccionar locales nocturnos e ver se se cumpre ou non se cumple. Eu reitero, isto non é unha broma, porque o problema é que no ocio nocturno a xente que acude con carácter xeral é xente xoven, sana, e que probablemente sexa asintomática ou teña síntomas leves, pero é que esa xente sana, que se sinte forte porque chega a casa donde poden convivir con xente xa que non é xoven. E esa xente vulnerable é a que posteriormente, unha vez infectada, é a que se vai a hospitalizar e é a que é tributaria de UCI. Por tanto, reiteramos, cuidado cos pais e cos avós, porque eso ten un risco altísimo. Bueno, si les parece... Hai outra? Perdón. Sí, por aquí Alfonso Núñez, Informativos Telecinco. Lo primero, enhorabuena por esos resultados del otro día. Y quería preguntar en concreto por ese brote de Betanzos, si le preocupa mucho, si viendo un poco la evolución, ¿no?, en comparación, por ejemplo, con el de la Mariña, cree que está en general bastante controlado. Vamos a ver, probablemente le puedan dar más información de la que yo tengo en este momento. Nosotros creemos que en Betanzos el brote posiblemente sea un brote importado de otra comunidad autónoma. De momento hemos detectado 10 casos positivos. Este es el dato que tenemos antes de entrar en el Consejo de la Xunta. Y número de contactos en seguimiento tenemos 59. Esto es la información que tenemos de Betanzos. Bueno, en cuanto al número de casos activos, después de A Mariña, es el segundo caso más importante que tenemos en Galicia. Todos los demás son 4 casos, 3 casos, y son casos, bueno, a veces de ellos una familia, como es el caso de Beariz. Son, de momento, cosas que nos parecen bastante asumibles, ¿no? Y en relación a la primera pregunta, perdón, no sé. Era Betanzos, perfecto, muy bien. Pero sí que tenía otra duda sobre el tema de la mascarilla en las playas y en piscinas. Sí. ¿Es obligatorio salvo el momento del baño? La verdad es que pensamos que, por criterios de prudencia, es evidente que cuando uno toma el sol no necesita mascarilla, cuando uno acude a un baño, a bañarse tampoco, pero cuando uno está en movimiento, la recomendamos. En este caso, más que recomendarla, la exigimos. Insisto, comprendo que puede ser o puede interpretar a la gente un exceso, pero de verdad créanme que lo hacemos por ellos. No tenemos ningún interés en molestar. Pero cuando circula mucha gente a la orilla del mar y se cruza mucha gente que normalmente va caminando, algunos de ellos un poco rápido, pues, y hay gente evidentemente no conviviente y se cruzan personas que van delante, atrás, bueno, pensamos que es prudente llevar la mascarilla incorporada. Lo lamentamos, pero pensamos que es bueno hacerlo. Muy bien, muchísimas gracias.